aquí en Televisión de Carballiño vamos a empezar con una nueva temporada de debates políticos na mira local. Y hoy lo hacemos de mano de compañeros y representantes del Concello y vecinos también del Ayuntamiento que nos acompañan. Voy a empezar presentando primero a las mujeres. Ángeles Bernardes, bienvenida. Muchas gracias, buenas tardes. Por otro lado tenemos a Sofía García. Un placer estar aquí. Adolfo Nogueira. Hola, buenas tardes. Y Manuel Nogueira. Hola, boas, ¿qué tal? Tengo que avisar que se le hizo también una invitación al Partido Popular, a los portavoces del Partido Popular y del PSOE, y rechazaron por segunda vez la invitación a participar con nosotros en el debate. Así que por eso es que invitamos a vecinos do Carballiño para que también con su voz conozcamos los problemas y toda la situación por la que estamos atravesando. Y vamos a empezar hablando de un tema que fue muy llamativo, que fue ese pacto PSOE-PP, donde se hicieron una rueda de prensa para avisarle a todos los vecinos do Carballiño sobre la continuidad del pacto. Me gustaría conocer qué opina cada uno de vosotros personalmente sobre este pacto y sobre esta continuidad más que nada. No sé quién guste empezar, Nogueira, pues Manuel. Empezo, se vos parece, porque efectivamente falas de continuidade, Ana, bueno, o de continuidade é relativo, non? Porque efectivamente o que vai continuar é unha situación totalmente anómala, totalmente irracional, totalmente incomprensible, na que un alcalde do PSOE decidiu regalarlle a alcaldía ao PP, anuncia bombo platillo, o seu partido expulsa, estamos falando de Paco Fumega, e agora, 2 anos despois dese anuncio, con todas as polémicas que hubo, o máis importante de todo, ver que ese pacto na realidade non serviu para nada para os cidadáns, e imagino que se tamén o comentaremos, senón que está sendo un lastre para o Carballiño en todos os sentidos, séntanse ali diante no salón de plenos do Concello de Carballiño, nin máis nin menos, para anunciar que, bueno, que non se vai cumplir, pero que non pasa nada, que tranquilos todos, que nós seguimos igual, porque, bueno, entendo que sí, vailles ben a eles, porque o Carballiño non lle vai ben en absoluto, e a imaxe que estamos dando como pobo e o Concello como institución é bastante lamentable. Pero chama moito a atención que sexa casualmente nos mesmos días no que en Lugo hai unha polémica tremenda, porque estamos vendo que unha persoa que participou, que saiu elexida concelleira, formando parte da lista do PP, agora vai regalar a alcaldía ao PP. Bueno, hoxe lle regalou a alcaldía ao PP. Da lista do PSOE. Iba na lista do PSOE, perdón, dixen PP. Pois unha persoa que iba na lista do PSOE lle regala a alcaldía ao PP e hai unha polémica tremenda, manifestacións, todo o PSOE está levantado en armas. Sen embargo, no Carballiño xa levamos meses cun alcalde do PP, gracias á colaboración inestimable de xente que ia na lista do PSOE, e parece que non pasa nada. Non sei se que os veciños do Carballiño somos menos cos de Lugo, non sei se que aquí a sintonía entre PP e PSOE é tan fantástica que todo vai ben, inda que xa digo, non sirva para nada na realidade do povo, ou se que, bueno, pois é unha competición, aproveitando que este fin de semana temos aquí un partido que ven a vender non sei que, unha instalación deportiva, se hai algún tipo de competición a ver quen se rí máis dos veciños deste povo. Bueno, eu definiríao como, bueno, dun grupo de trapalleiros só pode dar resultado unha trapallada. E a trapallada é o que nos viñeron a contar o día que alcalde, teniente alcalde, ou non sei xa como definilos, porque levan, bueno, dicindo tonterías desde o minuto 1, xa sabíamos que isto, o resultado que iba a dar, que é o que está dando, e a coherencia, a dignidade, as necesidades do Carballiño, as veciñas e veciños do Carballiño, quedou en evidencia que iso é o último. Porque, bueno, se tú chegas, despois do que describiu Adolfo, vale, moi ben, chegamos ao punto de que non se cumple o pacto. Home, pois volveremos á casilla de saída, é dicir, pois, oye, si vos non sodes capaces de cumplir polos motivos que sexa, porque aquí cada un ten unha excusa, un motivo, unha circunstancia, pois, oye, nós, pero non, nós seguimos aquí, enganchados ben á cadeira, supostamente polo ben do Carballiño, e, bueno, xa vemos todos que ben lle vai o Carballiño, porque, bueno, a min gustaríame que estuveran aquí, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, calquera dos representantes, e que nos viñeran a decir cal foi esa mellora, ou tamén, bueno, coñecer que di ese pacto, porque todavía non o coñecemos, eu polo menos non o coñezo, non sei se os demais o coñecen. E así van hasta maio do 27. Bueno, sí, a ver, eu sempre fun máis partidario de esperar os resultados. Entonces, cando no seu momento pactaron,
A mí me parecía que, bueno, evidentemente, gobernando en minoría, como estaba facendo o PSOE, pois a cousa era un desastre, e estaba xa máis que demostrado que se pode gobernar perfectamente, porque do que se trata en política sempre de chegar a acordos. Podes gobernar en minoría e sacar perfectamente os orzamentos, sacar modificacións de RPT, modificacións orzamentarias para cubrir os gastos que che podan xurdir, ou incluso, pois, calquera acordo puntual e necesario. Que se non tes esa habilidade de poder empatizar con outras forzas políticas para cousas puntuales, bueno, pues tens que pactar, evidentemente. O pacto que se dese, había que esperar os resultados. Entonces, os resultados, despois de 2 anos, evidentemente, pois non son bons, son nefastos. Entonces, o pacto xa nacía pois de mala maneira, non? Xa nacía viciado porque as cartas témolas que pôr en riba da mesa. Parecía que o pacto, o que se enfocaba era intentar que non gobernase Pachi. Era o que se respiraba, o ambiente que se respiraba. Porque senón, eu non podo comprender como no seu momento, pois o PP incluso chegou bueno, isto poderá confirmar mellor Adolfo, que a mí chegou incluso a non querer, pois, a alcaldía, cando ya ofrecía directamente espazo común. Entonces, bueno, había que esperar un pouco a xestión que se fixese. A xestión foi nefasta. Despois, non se cumpre nada do pacto. Un pacto é vinculante con respecto, pois, cando se negocian dúas partes para chegar aos acuerdos e a unhas cousas que benefician, o, en este caso, ambas partes, que, bueno, din representar o Concello do Carballiño. Non se chegou a nada. O outro día, a escenificación que fixo tanto o alcalde como o teniente de alcalde, ou en este caso, o alcalde accidental, foi eso, unha escenificación, porque dixeron 30 millóns de inversións, que despois podemos comentar un pouco todo este tema, pero puderon decir 100 ou 1000, ou ningún, porque pasaron 2 anos, que grandes logros fixeron po Carballiño. Donde está o centro sanitario? Está todavía elaborándose nos plans da Xunta un borrador para licitación, Fixademos no Concello de Bográs, en que punto están co tema do centro de saúde. Como temos as rúas? Como está o tema dese microasfaltado que se aprobou en febreiro, que se iba a aplicar antes de Semana Santa, que despois hubo que esperar e que estamos en maio? Donde están todas esas melloras que viñan a dar? O contrato do SAF, que tanto venden como un gran logro, 5.000 horas menos que se van prestar no contrato do Servicio de Axuda ao Fogar. Que millora é esa? Cando sube o precio da hora e cando se van prestar 5.000 horas menos. Por exemplo, o imposto do lixo, súbenos, tarifa plana, 80 euros, xa non o gestiona o Concello, ahora xa dependemos da Diputación. E ahora, recientemente, a subida que nos van meter, que nos meteron por detrás, co novo contrato da agua, na tarifa da agua, que ahora xa non é unha tasa, é unha prestación que se fai a través dunha terceira empresa, e non ten carácter tributario, co cual a empresa pode modificar esas tarifas en calquera momento sin pasar por pleno, porque xa non é unha tasa fiscal. Entonces, onde está esa millora nestes 2 anos a raíz dese pacto? Eu non a vexo, como veciño non a vexo, entonces a min o pacto non ten credibilidade e xa no momento en que, xa para rematar, Paco utiliza como excusa a súa enfermidade para non dar esa alcaldía, esa é unha excusa barata. Non lle pode dar a alcaldía ao PP porque non lle dan os números. Os concelleiros do PSOE a día de hoxe teñen medo de que o propio partido os vote se cumplen con ese pacto. Entonces, políticamente, eu podo interpretarlo dunha maneira, pero a realidade é que non hai melloras no día a día por veciños do Carballiño. Ángeles. Falamos do que en sí o pacto. O sea, o pacto é un acordo ao que chegamos dúas partes, neste caso o PP e o PSOE, que no seu momento formalizan entre eles. Ese pacto ten unhas presuntas condicións que non sabemos cales son e ten uns prazos estipulados. Cando se está vendo que chega o momento de facer o cambio, creo que tiñan que ser persoas, se eu firmo un pacto, pois terei que cumprilo. Eu creo que a partir de aí a veciñanza do Carballiño ten que se dar conta de que si me decides que firmades un pacto e vexo que chega o momento do cumprimento e non se cumple, pois bueno, cada un que quita a súa conclusión. O sea, podo me fiar de ti ou non me podo fiar de ti. Entonces, eu creo que nun principio todos estaríamos esperando que neste momento estuvera gobernando o PP, non como alcalde en función, senón como PP. Creo que era bastante evidente que non se iba a poder producir ese cambio ou ese compromiso que no seu momento adquiriron
os seis concellales do PSOE, porque claro, neste caso os do PP os pobres teñen que estar calados, porque aquí quen, entre comillas, manda é o PSOE no sentido de se os do PSOE non firman, pois non hai cambio. Eu creo que sería de caballerosos haber dito, bueno, pois mira, non hai pacto, o sea, rompemos o pacto, pois porque hai unha serie de diferencias que tampouco entendo, porque cando se firma o pacto sabes as consecuencias. Eu se firmo unha cousa que sei o que vai pasar, o que non pode ser é cando chega o momento do cumplimento que, es que tengo miedo de que me echen del partido. Vamos a ver, no sei, un momento, cando firmas eso xa sabes o que estás firmando. Entonces, me dá moita tristeza ver que bueno, que dunha maneira te fías dunha serie de persoas que ao final, pois, a súa palabra creo que queda bastante polos suelos. Tanto por un lado como por outro, porque eu son o PP e tampouco me gustaría estar como alcalde en funcións. Eu collo e digo, vale, chegou o momento, non firmades o pacto, bueno, pois aí os quedáis. Digo eu, o sea, aquí un pouco par dúas partes, vale? Entonces, pois, me parece bastante triste e lamentable que estemos vivindo esta situación, así de sencillo. Xa non me meto en que se fagan cousas ou non se fixeran. Estamos falando da palabra dun político. Entonces, como ciudadana, pois, para min, salvo que agora existan outras persoas, tanto nun partido como noutro, sinceramente non me fío ningún dos dous. Y como ciudadanos, ¿ustedes qué creen que en realidad le está preocupando a la gente del pueblo? ¿Ese pacto que se firmara, que no se firmara, o todo lo que no está recibiendo el pueblo y todas las obras que están haciendo falta? Porque yo creo que eso es lo más importante. Para mí es la palabra del político, que parece ser que no existe. Porque luego el resto, a partir de ahí, pues sí, han hecho, no han hecho, pero yo tenía la esperanza de que se firmó un pacto, todo el mundo pusimos el grito en el cielo, PP, PSOE, no sé qué. Luego, como que te mentalizas y dices, bueno, venga, por el bien de Carballiño, y llega el momento y no lo cumples, con lo cual yo es que no me fío ni de uno ni del otro. Porque yo, siendo del PP, tampoco aceptaría ser alcalde en funciones en este momento. Quedarte en Es que igual te que quedas, están. o sea, pues mira, te quedas aí. Digo yo, A ver, es unha opinión particular e É que personal. os ridiculizaron ao máximo. Eles mesmos, así claro, mesmos. Eles así mesmos e os demais tamén. Pero é que hai unha cousa que eu estou vivindo en primeira liña, non sei se a veciñanza o mellor o entende mellor, eu nunca entendín como, se tú fas un pacto que nadie coñecemos, porque non o presentaron, se tú fas un pacto e tes 2 anos de goberno, o PSOE e un ano de goberno o Partido Popular, resulta que, cando neste caso o alcalde se pon de baixa, sustitúeo o portavoz do Partido Popular. Home, eu non o entendín, tería que sustituílo o portavoz do Partido Socialista durante esos 2 anos. E agora teríanlle que entregar a alcaldía. Non sucedeu isto? A dignidade e a coherencia cero. Seguimos como estamos e seguimos ao deles, porque era un pacto antinatural dende o primeiro momento, dixémolo, e dixeron que non, que estábamos todos equivocados, que era polo ben do Carballiño, que iban a poñer os proxectos en riba da mesa, no centro, a veciñanza. A min que me digan que fixeron, máis que beneficiarse eles mismos. Sofía, mira, Falamos da persoa, o sea, da palabra que tú das como persoa. Pero con independencia do demais en tamén. calquera ámbito da vida, Ángel, no profesional teu, que te dedicas ao dereito, no meu, que son comercial, se tú enganas a un cliente, engánalo unha vez, non enganas máis. Pois na política pasa o mesmo, se non te podes fiar de quen che compromete algo, en este caso, xa todos os veciños viron que a palabra de PP e PSOE non vale nada, é dicir, no Carballiño. Eu, a este pacto un pouco a modo de coña chamo o pacto do Loctite, que é o que explica todo. Este pacto fíxose para que unhas cuantas persoas puderan poñer pegamento na silla e quedarse aí pegadas. Sí. E é o que fixeron, é dicir, se o ves, o que arranxou este pacto foi a vida dunhos cuantos. Hai xente que se puxo unhos soldos, hai xente que estaba amortizada políticamente despois do resultado electoral do 2023 e vai conseguir acabar os 4 anos na alcaldía, se eso me dis, que é o que creo que todos compartimos, creo que esa era un pouco a túa pregunta, se o pobo estuvera de cine,
se estuveran facendo actuacións estupendas, se, como contaba Manuel, se estuvera fixeras un contrato de auga exemplar, se o lixo se estuvera facendo unha recollida fabulosa e o Carballiño tuvera unha imaxe, unha limpeza brillante, pois os veciños non protestarían, estarían contentos. E a oposición seguramente nos tocara, aínda que non compartíramos este pacto antinatural e que nos parecera unha tomadura de pelo a postura de PP e PSOE en outros concellos con respecto a aquí, a oposición teríamos que calar. O problema é que o pobo dá noxo. E por moito que se enfaden despois no pleno e se fagan os dignos, eso é porque non falan ca xente, eso é porque eles se moven nun entorno moi curto e esa xente dalles palmadiñas nas costas e dilles que todo está moi ben. Pero a realidade é que vayas onde vayas, só escoitamos queixas e os veciños están moi disgustados. Evidentemente, non vamos a decir que o Carballiño é un pobo que non ten arranxo, que é horrible, non, o Carballiño é moi bonito, o Carballiño ten moito potencial, o Carballiño tiñamos que escoitar no pleno outro día, ali estaba Sofía, tamén nos escoitou, como parece que agora a xente ven no verán porque este goberno é fantástico. Home, eu era un neno e a xente xa viña no verán. E a festa do pulpo, pois sempre funcionou como un tiro dende que eu teño memoria. Tampouco fai falta que se apunte en ningún tanto este goberno nese sentido, non? Claro, había unha moción, despois se queredes falamos un pouco de outras cousas e tal, pero levábamos unha moción nós para pedir, atención, así de sinxelo, un plan de infraestructuras deportivas, non? Dicir, que queremos que sexa o Carballiño dentro de 20 anos a nivel de infraestructuras deportivas, cando temos moita xente que practica deporte, moitos rapaces que teñen un futuro moi esplendoroso no deporte, e aquí estamos nos quedando moi atrás. Bueno, pois, votaron que non, e entre outros argumentos tuvemos que escoitar como a alcalde por accidente, que non é por accidente, non xa nin é accidental, xustificaba que están facendo moitas cousas porque levan cambiado un montón de luces LED no pabillón, na uceira, é dicir, non distinguen o que novas infraestructuras, o que son novas inversións, o que é melloras, como están facendo en outros sitios, de cambiar unhas bombillas. E ese é o goberno que temos no Carballiño, e os veciños padecen. Por lo tanto, como digo, este paripé do pacto, pois ao mellor, xa digo, tiñanos calado a boca se a competencia ou a capacidade de resolver do goberno existira, pero vemos que é absolutamente nula. E despois falaremos, porque me parece interesante tamén falar deses 30 millóns e todo eso, porque, efectivamente, onde están? Donde os vamos ver? Claro, ahora que queda un ano para as eleccións, vamos a escoitar un montón de promesas outra vez. E volveremos co parque empresarial, e volveremos co centro de saúde, e volveremos co novo pabillón, e volveremos co estadio fantástico da Uceira, pero a realidade é que no Carballiño pasan os anos, e mentres outros nese tempo medran e crean infraestructuras e melloran como pobo, nos quedámonos atrás. Adolfo, falas dun alcalde accidental, non me gusta ser crítico, pero sí que me gusta pois, definir as cousas polo seu nombre. Falar dun alcalde accidental que cando vos quiso facer unha definición de inventario, dixo que no inventario había que tamén meter as sillas e os ordenadores, nun pleno. Falamos dun alcalde accidental que dixo en pleno que o grupo de emerxencias, nas súas funcións de RPT, estaba que non tiñan que acudir aos incendios urbanos. Bueno, se dixeron no titulario occidental os dous. Claro, e é falso, sí, é falso, sí. obviamente. Claro, decir, falamos dun... É que, bueno, é que xa non ten... Falamos dun teniente de alcalde e un alcalde accidental que non conoce as súas limitacións reales e pensa que todo se lle vai dar por ben. Entón, xa partimos de eso. Con respecto do pacto, a mí gustaríame saber, cando no seu momento, pois Paco Fumega lle dixo aos seus concelleiros, fai 2 anos e pico, que tiña, neste caso, pois, o respaldo da executiva autonómica ou provincial, gustaríame saber, eses concelleiros sabían o que estaban firmando ou non? Eran conscientes? Porque dai nace todo isto, porque parece, dá a interpretación de que daquelas, pois parece que si estaban de acordo en firmar, eu non vi ese documento, descoñezo tamén, non sei se existe, pero se existe, se o firmaron, eran conscientes, porque, é dicir, 2 anos despois tiñan que ir a un pleno extraordinario onde tiñan que votar a un alcalde do PP. Cumplir a palabra. Cumplir coa palabra, é dicir, hai uns compromisos. É certo, Manolo, que hai un matiz que dixeron eles públicamente, eu nin participei nas conversas, nin vin que efectivamente nos presentamos unha moción para que ese pacto se faga público, que todo o Carballiño deberíamos ter dereito a coñecelo. É verdade que está dito públicamente por concelleiros do PSOE, dos que non queren apoiar ao pacto, que no seu día para asinar din que foron enganados, que se lles dixo que o partido apoiaba eso. Pero eles tamén teñen, é dicir, unha mostra de que se foi así, o que tiñan que facer agora eses a mí non me vale eso. A mí non me vale eso. Espera, a mí non me vale que digas claro que non, pero polo menos ahora se di, por exemplo... Estamos gobernados por xente que engañamos. Sí, claro, pero xa sí, polo menos... Sí, eso xa che digo que sí. Pero polo menos eso garantizo, unha mostra de que efectivamente daquela, bueno, Paco non nos enseñou nada, no peor dos casos,
Paco non nos enseñou nada, nos fiamos da súa palabra, porque, bueno, era o alcalde tal, pero nós agora, evidentemente, en vez de soltar dites e diretes, non, pois rompemos e nos vamos po grupo de non adscritos, porque, bueno, polo menos temos un pouco de dignidade, un pouco. Aí, se me permites un matiz, Manolo, chamame a atención, non? Porque, curiosamente, os que se terían que ir ao grupo de non adscritos son os que defenden o que di o seu partido. Justamente, pero en este E os que lle queren regalar a alcaldía ao PP serían os que se quedarían. É unha cousa un pouquiño... Sí, é claro, que no Carballiño é un absurdo todo. Pero claro, non ten nin per nin cabeza. Entonces, volvo a repetir a escenificación do outro día, é unha escenificación, porque parece todo genial. E eu creo que, en ese sentido, Paco sempre foi un bo estratega. E eu creo que se no seu momento meteu esta cláusula de imoslle dar ao acabar os 2 anos de ternos a alcaldía darlle ao PP, creo que ele xa sabía o que podía tal vez perfectamente pasar. Igual que cando nombrou como primer teniente de alcalde en este caso a Pepe Castro, eu creo que ele xa o facía con vistas a que pudese pasar calquera destas actuacións. Ele é moi bo estratega e sempre o temos visto. Temos visto nos últimos 12 anos, de que sempre lle salen as cousas vamos a dicir, ben non, pero bastante ben con respecto ás situacións que se teñen dado. Entonces, eu, evidentemente, coincido con Ángeles. Palabra ninguna. Podeste fiar duns en do outros? Non, non me podo fiar nin de uns nin de outros, porque o PP ahora tamén vai a marrón. Decir, tragar outro día nesa roda de prensa, o que Pepe Castro aparecendo, pondo unhas, bueno, había que ver as caras. É dicir que, bueno, que aceptan ahora quedarse así, tamén, bueno, y después que Pepe Castro había dicho en alguna entrevista ya que él no iba a permitir esta situación. Claro, ¿no? decir... Si llegando el caso, ellos iban a ir a la oposición y se iban a quedar en la oposición, en cambio hicieron todo lo contrario en esa ronda de prensa. Non hai unha fiesta el día 8. El 9. Unha festa, pero vamos a ver. Que non sei que celebramos. E que ademais o que... Está el PP de alcalde. Bueno. É unha romería. Eso sería o que querían romería. Claro, unha festa pode ser por calquera motivo, pero unha romería hai que levar un santo e unha peregrinación, non? No cual rindes culto a unha figura, pode ser un santo ou unha virxe. Entonces, en este caso, non sei que santo se vai rendir culto de pleitesía. Sí que sabemos, verdad? Sí, claro que sí. Home, por decidio. San Tránsfuga, aquí vais a celebrar San Tránsfuga no Carballiño. A ver, seguramente falen integrantes do PP, pero gustaríame saber quen vai falar do PSOE nese acto? Tránsfuga? Home, eu entendo que algúns dos concelleiros do PSOE estarán presentes e serán homenaxeados nese acto, porque gracias a eles, no Concello de Carballiño, de 17 concelleiros, o PP só ten 5, a esquerda ten 12, a dereita ten 5, e gracias a eses concelleiros do PSOE, o PP leva meses gobernándonos. Non esquezamos que non é que non se cumple o pacto, entonces xa temos un alcalde do PP presidindo os plenos e tomando decisións de fai moitos meses. Por lo tanto, bueno, pues, home, non sei moi ben o que ven a celebrar o PP aquí, pero sinceramente a mí parece unha falta de respeto para os veciños do Carballiño. Pero bueno, eso alá cada un. O papel do PP non quero deixar de mencionarlo porque me parece moi chamativo, non? Evidentemente vemos o Partido Popular é un partido que aquí cando hai unhas autonómicas, unhas xerais, arrasa. Despois veñen as municipais e os resultados que saca son moito máis cativeiros. Por qué? Pois seguramente porque as persoas que normalmente están á fronte, a xente non lle inspiran confianza. Porque se tú non as xerais non tes problema en votar a un partido, pero despois nos municipais non lle votas é por algo. Claro, é normal. Vos pensades estes últimos 3 anos do PP. Presentaros nas eleccións do 23 co obxectivo principal, públicamente recoñecido, máis que o manifesto, de votar a fumega da alcaldía. Hai que sacar a fumega da alcaldía, porque está facendo o PSOE acabando co Carballiño, porque tal. Primeira medida que toman, subirlle o soldo. Segunda medida, xa non entro nas pelexas entre eles, en que se fora o candidato, etc. Seguinte medida, cando hai unha posibilidade, porque Espazo Común sempre dixo o mesmo, que o obxectivo era sacar a este grupo de goberno do PSOE da alcaldía porque está facendo as cousas mal. Non é unha cuestión persoal, por moitos o queiran tomar así. É unha cuestión de xestión política. Con mellor despois entran outros e o fan peor, pode ser. Pero, desde logo, esta xente está facendo mal e aí están as probas. Podemos falar do que queirades. E o PP, que fai? Atornillar a fumega a alcaldía 2 anos máis, que van a ser 3. É dicir, home, é que o PP se plante ali o seu representante e diga, bueno, tranquilo, non pasa nada, está todo ben, vamos seguir así. Home, eu se fora votante do PP estaría indignado, non o son, pero se o fora estaría moi molesto. Pero bueno.
Bueno, pero é que o único que evidencian é o que dixemos ao principio, é que están aí polos seus intereses, porque tú podes seguir reivindicando e pedindo orzamento e proxectos para o Carballiño desde a oposición, que desde a oposición tamén se fai traballo. Eles gobernan na Diputación, gobernan na Xunta de Galicia, que problema tiña o PP para decir, oiga, nós somos un grupo de persoas serias, de persoas que cumplimos, porque iso foi o que dixeron ao principio nos medios de comunicación, nos cumplimos a nosa parte do pacto, agardamos que os demais cumplan a súa, e non foi así. Entón, como non cumpliron a súa, dixeron, bueno, venga, non pasa nada, seguimos aí que estamos ben atornillados na silla, e decían palabras textuales, porque o día que saliron os dous en rolda de prensa, bueno, é que non se poden contar tantas mentiras en tan pouco tempo. Decían que o pacto goza de boa saúde, non sei se será o deles dous. Sí, claro, e un dos exemplos que poñían era que aprobamos os orzamentos. É que os orzamentos están sin aprobar. E os que se aprobaron cando foi do pacto, porque xa era que temos todo paralizado e entonces temos que firmar aquí. Presentaron uns orzamentos que eran os mesmos que os anteriores, só modificaron así un pouco porque, bueno, o reparto das concellerías, válgame Dios, e dixeron os próximos los bordamos. Non hai. Estamos en maio. Non, nin vai haber. Ou sea, porque non se poñen de acordo. Se os presentan será outro paripé. Vou recordar unha cousa que vos sabedes mellor que a min. Cando presentaron eses orzamentos, no primeiro borrador incumplían 2 normas das 3 normas fiscales que xa estaban en vigor e tuveron que retiralos e volverlos presentar con menos gasto que ingresos para poder manter o límite de débeda e tamén o de estabilidade orzamentaria que o incumplían e o interventor o marcou, dixo, isto non vale, señores. É dicir, tendo maioría absoluta, aínda así los presentas mal porque incumplías 2 normas. É dicir, e despois, agora presumes de que os aprobaches o ano pasado e este ano, estamos en maio, onde están os orzamentos? Cando os orzamentos son a principal ferramenta de calquera partido político para facer as súas políticas que queres levar a cabo. Onde están os orzamentos deste ano? Que teñen que estar aprobados o 31 de decembro do ano anterior. Sí, pero o máis curioso é que dixeron eles na ronda de prensa. Claro. Senón, que é moi importante que estemos xuntos pos orzamentos. Onde está? Pero como podes decir eso se estamos en maio? E despois dicía o alcalde accidental, non, o interventor está de baja. Pero vamos a ver, que me dis con eso? É que hai un real decreto que justamente justifica que se algún dos funcionarios con habilitación nacional está de baixa, en este caso o interventor, a persona responsable de secretaría pode firmar os orzamentos sin ningún problema. Que me dices con eso? É que eso é unha excusa para xente que moitas veces, pois moita xente non sabe como vai o invento, pois mira, estánlle botando en cara e resulta que un dos funcionarios que está de baixa, sí, pero eso non é excusa. Eso non é excusa. Ademais de que o interventor xa fai moitos anos que o Carballiño ven un día a semana. Sí, eso xa para empezar, sí. Pero bueno, quero dicir... O interventor pode informar, pode revisar, pero non é o que elabora a documentación. Claro, para eso hai un departamento técnico. Justamente, pero dicir, se o interventor non está para firmar, en este caso, fiscalizar o borrador dos orzamentos, pode facer a persona encargada de secretaria ou incluso un funcionario de carreira que teña as competencias para poder facelo. Ademais, hai que o interventor este baixa, o Carballiño non está sin interventor. Hai un interventor accidental. Sempre. Porque hai que lembrar que hai moitos documentos no día a día que teñen que levar a sinatura do interventor. Entón, non é unha excusa. Por eso digo, é unha excusa peregrina. Pero eu creo que se lembrades o PP, que a mí chamame moito, porque o PSOE xa sabíamos como facía as cousas, como xestionaba. Pero este grupo do PP non o coñecíamos xestionando. E o PP era unha prioridade cambiar o PSOE, era unha prioridade cambiar a RPT, era unha prioridade de moitísimas cousas que son documentos importantes e que non lle tocaron a nada. Non lle tocaron a nada. Todo o que é importante do funcionamento municipal, o PP unha das cousas que iba a facer era xestionar o personal, cubrir as plazas, vemos que todo un absoluto desastre, un dislate. Entonces, bueno, unha mentira máis, unha manipulación máis para que os poucos que se queiran deixar manipular, pois teñan un argumentario. Pues, ¿qué les parece si dejamos hasta aquí? Ahora, cuando regresemos, si quieres debatir algo, Ángeles, comenzamos contigo. Vamos a un pequeño espacio publicitario y regresamos en nada.